Bueno, gracias por haber venido a esta conferencia que entra dentro de a programación que temos orientada ao mar e dentro do tema da carne, como unha especie de respaldo a que vamos facer un domingo que para aqueles que tiñades netos ou nenos hai que vir informados. Teñen que ir os nenos con pantalón azul, camisa blanca e o pañuelo que temos da carne, non? Ben, entón, aquí na agrupación temos como norma de traballo preocuparnos bastante do entorno noso. O entorno noso é moi importante para nós, dentro do que é o traballo da agrupación. Entón ocorre que o tema do mar apenas se tratou nos 20 e pico anos que levamos nós traballando aquí. Entón, consideramos que chegou o momento de empezar a tratar. É para coñecer a ría, coñecer o noso mar, que é moi importante, debe ser moi importante para nós. Eu fixen un contacto con Jorge, que é o patrón maior da Cofradía de Barallobre, e este home axudoume a centrarme no tema e incluso buscou un compañeiro que é Xoán, que é un biólogo tamén experimentado e con moitos conhecimentos sobre a nosa ría. De este tema, a aparición destes dous homes, bueno, pues os dou tema a seguir traballando para que fora posible facer esta reunión de hoxe. Isto que nos leve, se é posible, a continuar. O sea, que non quede este interés pola ría, polo noso entorno, que non quede nesto, senón que vayamos máis abaixo. Entón, o primer contacto que temos con estes dous homens, que son traballadores do mar, ben, a través deles, a ver se nos poden tamén axudar a buscar o seguinte paso. Eles teñan coñecementos, sabrán con quen nos podemos tratar para conseguir que teñamos unha idea clara do que está pasando na nosa ría e incluso se a nosa ría ten algún aproveitamento económico. Porque a min, por exemplo, cando fui unha cofradía que el me enseñou todo o que fan, me enseñou unhas piscinas que teñen cos mariscos e todo ese tema, vin que, lógicamente, están facendo unha labor impresionante que eu desconocía, non? Vivir a 15 kilómetros e descoñecer que existe esta cofradía do Barallobre traballando desta forma e que incluso veñen traballar a realidade. Entón, isto hai que conocerlo, isto non se pode olvidar así porque así, non? Ben, entón, o que trato de decirvos é que temos que continuar, temos que conocer a nosa ría. A nosa ría, se eu me baso no que eu viví, eu teño agora 82 anos, o sea que vivi moito, ten 80 casi, non? Vale, o que iba a dicir é que cando era negro, no muelle, collíamos fanecas, collíamos pancho, xulerdo, pois se colles un cangrexo, xa colles moito. Que pasa na ría? Sabe alguén que pasa na ría? Non. Por qué? Porque non nos preocupamos. Porque lle damos a espalda ao que é noso, ao que debemos cuidar, ao que debemos coñecer. Entón, a agrupación, unha das actividades que ten é, desde logo, a cultural, moi representativa, moi interesante, pero tamén ten que ter esta outra de coñecer o que é noso, e cuidar o que é noso, e mirar o que é noso. Este aspecto é moi importante tamén. Oye, eu casi vos deixo. Sí. Moi ben. Veña, obrigado. Bueno, pois moi boas tardes a todos e todas. Eu chamo Jorge López, son mariscador na ría de Ferrol, neste caso son a ría de Barallobre, desde o ano 1999, e desde o ano 2018, pois son o patrón da cofradía, non? E para empezar, vou explicar un pouco a historia da cofradía de Barallobre, non? Entendo que polo que dixo o compañeiro, que parte deles nin a conocedes, sen saber onde está, non? Posiblemente. Bueno, isto é unha cofradía que se fundou os primeiros papeles que temos no 11 de 9 de 1923. Para que entendades daquela a oficina que había, a documentación que temos,
era o salón da casa do primeiro fundador. Foi unha cousa que nos chamou a atención. Porque se xuntaron naqueles tempos, pois nós, por a historia que temos un pouco, xuntáronse por o tema de unificar o tema da pesca. Había como un pequeno banco entre eles que servía para comprar aparellos, para comprar embarcacións, etc. Entón, foi un pouco a unión. Pasaron uns 10 ou 15 anos, por diferentes problemas que realmente non sabemos como están escritos, parouse. E surgeu con outro nome. Primeiro foi Pósito, depois era Pósito de Santiago, o sea, tuvo varios nomes, non? Finalmente, por a terceira, que foi a última vez que se parou, foi continuamente hasta o día de hoxe, hasta o ano 2023. Nos anos 40, vou explicar así un poquinho rápido, que tampouco quero darvos a paliza aquí, ni moito menos, non? Se alguna cousa que non entendedes, preguntadme sin problema nenhum. Por os anos 40, o principal produto que collemos na ría de Ferrol era a zamburina. Imagínenme que todos sabedes o que é a zamburina, non? Non é volandeira, sabedes o que é, non? Pois hai moita trampa con eso. Bueno, pues aquilo ibas en barcos de vela, a coller. Traían o pompeirado de maniños de Barallobre, e según nos están contando, quitaban o que é a carne e vendían así na concha. Imaginad que inteligente xa eran daquele. Cocíana? Cocíana e sacaba. Claro, eu, polo que me pongo o documento, eu fumo un pouco eso, porque a mellor tamén hai cocíana. Vale. Despois, nos anos 70, foi cando empezou un pouco o mundo marisquero. A ría de Ferrol, o que se conoce a día de hoxe? Polo marisqueo, polas ameixas, non? Realmente é polo que se conoce. Entre os 70 e os 90, pois foi o boom máis grande. A parte do cambio, que se pasou da Comandancia da Marina a ser a Xunta de Galicia, en todo ese tramo. Vale. Daquele amigo foi cando foi realmente, cando máis socios houve na cofradía e cando as cofradías facturaron máis. Porque a xente, daquela que había traballo, o mar, o que che fai é conciliar a vida realmente como ti queres. Se eres un bom traballador, eres autónomo, pero ti realmente regulas ti mismo como eres. Pois daquela foi principalmente cando máis se traballou e cando máis xente hubo nas cofradías. Estamos falando de daquela, ao mellor, falamos entre os anos 70, 90, 98, por aí, chegou a haber, vivindo na ría de Ferrol, no marisqueo, entre 700 e 800 personas, entre as cofradías de Bugardos, que é colindante a nosa, e a cofradía de Ferrol, entre as tres cofradías. Imaginadvos, había xente traballando directamente ao marisqueo, tamén había outro tanto por cen indirectamente, non? O sea, imaginadvos o recurso que é, non? Un sector primario, que a día de hoxe cada vez queda menos, o potencial económico que estaba dando a comarca, non? Iso un pouquinho, para resumirmos así. A cofradía, antiguamente, onde se vendía, como dixen, primeiro nos peirados. Despois, tuvo unha oficina nunha casina que se alquilou. Non tiñamos lonxa. Fixos un galpón. Un galpón, entendo que todo o mundo que está aquí sabe que é un galpón, non? Un galpón con unhas chapas, traíamos ali o marisco, ali había unha persona que a viva voz, a tal hora subastaba. Empezaba no precio, imaginando que eran 200 pesetas. Eran 195, 190, 100, todo así, e vendíase daquela. Aí, polo ano, xa por menos o 2000, fíxose o que é a actual cofradía. Vou poner aquí unha foto. Coxe xa sofreu un cambio. O que é o deberes de trabajo con muletas. Isto fixo unha soleira nova, con os pivotes. E iso, máis ou menos, entre 95 a 2000, foi cando se iniciou a lonxa nova. Esa lonxa, o que fixo era, automáticamente, sanidade era 100%, porque o problema que tiñamos fora é que aquilo parecía que estábamos nun galpón daquela maneira, o produto non estaba en unhas condicións boas, etc. Entón, o que obrigaron un pouco foi a fazer as lonxas. É unha lonxa feita pola administración, pasada a cofradía, pero non é nosa. É unha construcción que temos aí. Dentro dela, que se facía? Como podedes ver na zona izquierda, aquí non se ve moi ben, hai unhas cribas. Estas cribas, cando vai unha xente do mar, van aí, botan o marisco e ten 3 departamentos, lateralmente por lado dereito, e ten unha toma pequenininha que vai ao capacho. O produto que cae no primeiro, devolves ao mar, porque quer dicir que non dá a talla.
E o demais, o que fai é preparalo por cantidades de pezas quilo, é dicir, por tamaños. Pode haber a mexa mariñeira normal, mediano, ou a xente que quera a plancha, por exemplo, por poñervos un exemplo. E iso é o que facemos aí. Que sucedeu durante ese tempo? Que, como dixen antes, foi o boom. Había moito marisco. Temos que darnos conta que nós, iso de que existe a mexa de carril, porque todos oístes falar da mexa de carril, por exemplo, pois a mexa de carril era a quiva de Ferrol. A quiva de Ferrol. Para que nos entendamos. Eu recordo, no ano 90, eu tiño hoxe 51 anos, no ano 94, todo o mundo sabe o que é un saco de feta, das patacas. Sí. Pois o marisco salía daquelas sacos de feta, deses blancos de 50 kilos. Imaginad o que había. Entón, que había? Había moitas veces que había moitos problemas para vender o marisco. Que se fixo? Pois, naqueles tempos, había unha patrona que se chamaba Marisol Arnoso, e un grupo de xente que estaba con ela, pois decidiron unha cousa que foi histórica naqueles tempos. Isto foi no 2004. Pois, primeira vez, e como digo, histórico, montaron unha propia depuradora dentro da propia lonxa. Iso foi pionero en Galicia. E máis, houve moitos problemas porque as depuradoras que había grandes non querían que a cofradía ela mesma tuvera iso. Por qué? Porque evitaba intermediarios. Que significaba eso? Con mariñeiro sempre iba a levar máis diñeiro. Porque aquí, na que parte non, polo medio, daqui á porta, se pasa por moitas mãos, todos queren ganar. Eu non digo nada. Entón, nós que fixemos daquela é os intermediarios botalo fora. Eso sirveunos para vender produto, tanto por ventanilla como online. A día de hoxe, o 80 ou 70% da produción que producimos os nosos propios socios, vendémola a través desto. Isto sería a nosa tenda pequena, non? Aquí dentro temos uns vines, depuramos o marisco, etiquetámoslo, encaixámoslo en unhas caixinhas e vendémoslo para fora ou vendémoslo por ventanilla. Aquí podese comprar todo o que producimos nós. Vale? Entón, eso, a día de hoxe, como dixen antes, perdemos moitos socios, somos sobre 120 personas, 120 socios, entre mulleres e homens, non? Dos cales, 42 son de marisqueo a pé. Que quere dicir eso? Pois os de marisqueo a pé suelen traballar unha media de 10 a 12 días ao mes. Teñen que pagar o seguro igual que os demais, e solamente poden traballar eso. Nós traballamos desde a zona de Sopeirao, do Seixo, se conocedes, hasta o Ponte da Faísca, que está logo o Ponte da Autoría, se vos dades conta. Vale. Pois nós, entre autorización e concesión, podemos traballar todas esas zonas. Durante todo o ano, o que facemos é intercambiar zonas para non traballar sempre sobre a mesma. Que especies collemos aí? Pois collemos a fina, a meixa babosa, a meixa xaponesa, berberecho, ostra plana. Sabedes que hai ostra plana e ostra rizada. A ostra rizada tamén chaman ostra xaponesa, que vos aquí tedes ahora mismo se fora ouro, entón eres todos ricos. Pois eso mismo, a día de hoxe, ten algo de venta, moi pouca, non? Cal é o problema? Que tedes aí vos sería de 2 pezas kilo, para que me entendades. Entón, a día de hoxe non ten mercado. Entón, non se ve. Hai un ano e medio, iso era como que casi estaba prohibido, non? Axudaba para quitada, hasta había diferentes subvencións, e empezamos a vender, porque xa hai pueblos que viven como Barqueiro, a zona da lá, xa viven xa da ostra rizada, e empezamos a vender, e agora dimos, de repente, que non é unha especie invasora. Sí que é unha especie invasora, tal, porque a elección ten un problema. Se se pega aquí, empeza a disparos con todo o que está ao redor, e non hai nada que crío ao seu redor, para que nos entendamos. Nada. Non hai maneira de entender. Non hai maneira de entender. Pero bueno, vale. Despois, aquí en Ferrol, que é o único sitio de Galicia, de España que existen as cuartas listas. Aquí no ano 96, 97, por que se deu isto? Daquela mismo, pois había moito marisco, para evitar un problema a nivel de Ferrolterra da comarca, pois alguén sacou da chistera e dicir, mira, vamos dar uns carnés, que son carnés a pé, pero con embarcación auxiliar.
E a embarcación esa, vamos a poñer o número 4. Eu son un deles. Son un deles porque poñer o número 4. Que significa eso? Que eu realmente o único que podo facer é ir ao marisqueo, dentro da ría. Todo o ano. Eu non podo fazer outra cousa, igual que as da pé. Que quere dicir eso? Vamos a desaparecer. Hoxe mesmo na miña cofradía que renovaron agora deben quedar 17, 18. Chegamos a ser 90 e pico. Había moito marisco, podías vivir deso. Hoxe, como non se pode vivir do marisqueo, pois estamos facendo moi canutas. Porque ten unha cuarta, pois intenta a veces enrolarse unha terceira para ir a Nasa, ao Butrón, ao Tramallo, outras cousas. Intenta cambiar un pouco para poder sobrevivir. Como dixen antes, isto vai desaparecer, non ten remedio. E depois existen as terceiras listas, non? As terceiras listas, conocedelas todas, que son os barcos que vemos en todos os pueblos. Hai uns de 3 metros, de 4, de 5, de 50, de 60. Cal é o tema? Non son todos iguales. Ainda que para diferentes cousas son iguales, pois non son todos iguales. Nós aquí, na Ría de Ferrol, na miña cofradía, o principal é marisqueo, depois temos vetas, millos, tramallos, nasas. Estou falando do que temos nós, non? Cambio outra cofradía do lado ten outra cousa algo distinta. E depois dentro das nasas temos a nasa Butrón. A nasa Butrón, se a conocedes, sería como un aro que vai de máis grande a máis pequeno, poden ser 4 ou 5, e depois ten unha pesquería no medio, de 2 metros e medio, de 50, 60 ou 80 deso. Entón, o peixe, cando choca na rede, vai lateralmente para un lado ou para outro, vai entrando por un bude, hasta que entra para o final. Isto realmente é para a anguila. A anguila conocedela, non? Pero ao mesmo tempo tamén ten unha pesca accidental. Poden entrar chocos, alguna normaliza de vez en cando, algún salmonete, o medio unha nécora, se está cerca de unhas pedras. Bueno, pois eso tamén o temos. E depois temos a nasa de sempre da nécora, a do choco e a do pulpo. E aparte temos barcos de terceira lista tamén con rastro. Un rastro é como, vamos explicar más ou menos como é. Si é como este caixón, con unha altura así, todo aberto, e ten unha rede larga. Isto bótase pola popa do barco, o barco vai tirando, e ten uns dentes diante, e vai arrastrando. Entón, todo o que vai, según vai andando, vai collendo. Para que utilizamos isto? Para a vieira e para a zamburino. Vos, a vieira de Ferrol, que tedes oído falar dela, non? Nós que estamos aquí na cofradía de Barallobre, por primeira vez, fixemos unha campaña de 30 toneladas. Un produto exquisito, 3 pezas kilo, na industria de Galicia. Cando empezamos, o terceiro día de peleábamos por ela, todo o mundo quería, pero tiña que comprar a empresa. Pero todo o mundo nos chamaba. E como a empresa lle dicía que non podía venderles, chamaban á cofradía. Nós temos un contrato firmado con a empresa, temos que respetarlo. E que eu se non vera que é así, claro, nós operamos moitas cousas. Pero bueno, tamén foi unha cousa histórica. E depois agora mesmo, que é o tema principal, co rastro este, é a zamburina. A zamburina, como dixen antes, son 1,40, desapareceu nos 70 para 80 e volveu aí 2 ou 3 anos. En cantidad de anos. Sí. Pero non se traballaba un barco, dos. Hai 3 ou 4 anos, empezou un pouco a falar con distintos compradores e aumentouse moita capacidade. Non? A día de hoxe é un tesouro. Ese é un tesouro que temos aquí na Ría de Ferrol. É único, non? A vieira é ese único. Porque empezou a vender a 6 euros, non se daba vendido, hoxe vendese. Estou falando sempre de precio ao mariñeiro, entendedeme ben, que son que vais por aí, é que el home dixo que non. É a 13, hoxe estás pagando a 13 a 14 euros. Baixaron os topes, subeu o seu tamaño, sempre importante, para que vaya tendo todos os anos. Vamos indo 3, 4 meses, dependendo, aí tamén nos andamos peleando un pouco, porque sempre é importante parar a tempo, para depois volver a ter, pero, bueno, a día de hoxe, como dixen, é un dos principales recursos que temos na Ría de Ferrol, dos poucos que quedan. E depois temos os planos específicos, non? A ver, dentro da nosa cofradía, que sería a anémona non sei se conocedes, anémona ou ortiguilla. O que la conozca é como se fora unha medusa, que parece que a veces é repelús, non? E nós estamos mandando para Barcelona, para Cádiz e Sevilla. E ali fan a frita. Sí. Sei que hoxe chamounos un home, hoxe precisamente chamounos un home e dixonos cando íbamos a volver. Dixemos, non, temos que parar porque o recurso é moi escaso,
Entón hai que ir deixando, non? E o home dicía, no, a ver se me podedes ir a mí. No, nós temos que cumplir a norma. O ano avisaron, claro. Pero cando nos dimos cuenta na lista xa hai 12, vale? Claro, eso que empezamos o ano pasado está en Fomos. Pois eso, aquí na nosa zona, non é requerido por nadie, non conocido. En cambio, vas a Sevilla, e iso, nós vamos ali e pagamos o artículo de lujo. E dicimos, no, pois temos máis ao lado da casa. Pero é do certo. Pero ti, non lle das un interés. Como lle chaman? Anémona ou ortiguilla, de mar. Ortiguilla, como lle chaman en Andalucía. Claro. É que depende da zona, chamalle de unha maneira. É como o fouciño. A mellor aquí o fouciño é o. No outro lado é fouciño, no outro non sei como é. Cóntase nas pozas. Cando vas ao mar e nas pozas aí. E depois temos o tempo. Pois o deses che quedan pegados. Cando están pechados para el Bueno, non sei se son algo pesado que vai un pouco máis rápido. Vos avisar, dicir, oye, hai un pouco máis a pila que non queremos dormir aquí. Que ainda falta de home. Vale. Despois temos, porque entón un pouco a chuleta, pues, para fazer o seguimento, non? Porque se non puñemos aquí a falar, outro aquí 4 horas, non pode ser. E despois temos tamén as algas. Que as algas aquí tampouco se comercializa, ni vas a outra zona, poñenos un platiño, como digo eu, un plato de ser redondos, ves un rabiño que sabe así, quanto é? 50 euros para a copa. Sí ou non? É así mismo. E vimos e decimos, nós estuvemos a sentar a sitio, bueno, puxeron un plato aí, e tal comicho, moi ben. Pero que mentiroso é. Se comicho unha... Diseño. Sí, diseño, hai que pagar. É o futuro, pero hai que pagar. Eu, como digo, prefiero un plato de caldo ben cheo. Vale. Depois temos, que tamén por primeira vez, o ano pasado, debido a estes problemas que non vos comentei antes, pero comentaremos despois, se me dá tempo, fizemos un plan da navalla, da ría. Dentro da ría de Ferrol e dentro da vosa ría, que tedes aquí todo por aquí. Nós traballamos nesa ría, no inverno, traballamos na ría de Ferrol, e agora mesmo, hoxe traballamos por aquí, en Ares e en Sala. Tedes unha zona moi rica por aquí, riquísima. E outros produtos que nos están explotando, que estamos ahora intentando abrir o mercado e intentar que a Xunta nos deixe traer. Hai unha zona indo para lá, que sale no mapa aí de... En Ares hai máis un millón. Vale. É o erizo. É o erizo. Erizo, outro produto que agora tamén se está volvendo las nubes. Increíble. Nós temos un plan compartido, neste caso con Coruña. Temos un plan que o traballamos moi ben. Cuídase moi ben. Facemos semente. Cuidámoslo 100%. O mariñeiro tamén cando vai, pode ganar dinheiro. Pero cuidámoslo moito. Cal é o problema? Porque hoxe todo o mundo sabe as trampas. E claro, topámonos que cando van aos sitios moitas veces xa formou. Iso sí que é un problema. Iso sí que é un problema real que temos a día de hoxe. Furtivismo. Pasa aquí, ali, no outro lado. Dinos a veces, é mellor telos aí e non que anden robando polas casas. Bueno, se che foran a túa, a mí non pasou o mismo. É que claro, que se botamos do mar, ao final van robar fora. Non poden nem robar fora nem robar aquí. Porque a casa ten un dueño e isto non ten un dueño. E se non hai que estar botando está pagando por isto. Eu son dos que opino así, Eu tenho que a xente está enferma, porque a xente está enferma que meten esos temas, hai que axudarlos. Para iso estamos en ayuntamientos, bueno, etcétera, etcétera. Eu creo que sí que hai que axudarlos. Con multarlos non arreglamos nada. E con mandarlos para Teixeiro para outro lado, para todo. Hai que buscar unha solución para eles. Eso é o digo. E intentar axudarlos, de verdade. Porque sí que hai moita xente enferma. Tamén hai moita xente pilla, espabilada, que non quere pagar impuestos, non quere fazer nada, e quere aproveitar os traballos dos demais. Esa é a xente que non me gusta, que de verdade vive por eso. Bueno, digo isto como penso, A mellor hai alguén aquí que discrepa comigo, perdonade, pero eu digo o que penso. Vale, donde traballamos, non? Como vos comentei antes, o marisqueo a flote principalmente é na ría de Ferrol. Vale, vou vos poñer aquí, mira, nós traballaremos, non sei se vedes todos. Sí, isto sería o puente da autovía, nos situamos. Vale. O noso hábito de marisqueo a pé iría todo esta costa. Isto sería Antiguastano, podemos contar? Vale.
Isto sería a banda doble, e aquí ten que haber unha rampina que é a rampa do Seixo. Isto sería todo a pé. No, no, Seixo máis para abajo. Que sea de Maniños. A de la niña primeira. Esa de Maniños, sigue. Esta está para de Maniños aí. Ahora Maniños sigue hasta Punta Quera. Aí está la rampa. Aí, xo sei. Esa rampa. Estaba eu... Aí está ben a mar. Si, xa la vía o pé, claro. Sí. Xa cortaba esa cofradía. Vale, como vos dixen antes, pois aí dando un marisqueo ao pé, o que collen é pois, a meixa fina, a bosa, berberecho, ostra plana, zamburinho. É o primeiro pósito, a primeira cofradía que ten, que pode extraer a zamburinha a pé, as mulleres, os homens. Por qué? Detectamos durante 3 meses que uns baixaban con unha carretilla. E nunca sabíamos a que baixaban. Hasta que nos dedicamos un pouco a dicir, vale, nós non encontramos a playa movida, pero se vayan con unha carretilla, non virán a tirar a auga, dentro de algo. Que facía? Collín a zamburinha e daban en carretillas. E dixamos, isto non pode ser. Se hai este recurso, hai que aproveitarlo. Cal é o problema? Hai un plan a flote. Entonces, como que se solapaba un co outro ano. Falamos coa administración, neste caso foi coa conselleira, que hoxe non está, explicamos o problema, e que era mellor que a xente estaba pagando os impuestos, que estaba pasando moi mal nese momento e que estaba pasando agora, pois tuvera a posibilidade de facer iso. Bueno, pois fixemos uns mostreos, que ainda non sei se me tocou algo con César, fixemos uns mostreos aí, que a verdad que nos tiñen bastantes problemas, levou nos casi 2 anos e medio, conseguimos. As mulleres agora están quitando 2 kilillos todos os días. Hai moito, é un recurso máis, como digo eu, 20 daqui, 15 dali, 30 dali, 12 do outro lado, suma, que iso é importante. Iso é importante dicir. Vale, e depois, marisqueo a flote, a ver, traballamos desde aquí normalmente que traballamos é a Igrexa Sapónica, é o berberecho e a fino, aquí traballaremos sobre todo a mesa rosa, aí acabouse. A que queda? Acabouse. Aí traballamos todas as familias, de todas as cofradías. Levamos, para que me entendades, en 10 anos, pasou de haber un store de 150.000 a haber hoxe un store de 20.000, que descendeu un 87%. As causas, muchísimas, explicaremos despois. A Xunta dixo que éramos nós, que facemos as cousas mal, pois pode ser. Puximos unha empresa, vale, a empresa leva 4 anos con nós, o problema sigue. É peor, antes traballábamos 10 meses ao ano, tiñamos un tope de 10 kilos de babosa todos os días. Ahora vamos 15 días ao ano, pero os que van 10 ou 11, collen 1 kilo ou 2. O sea, increíble, non? Pasamos de ser a ría máis rica, a que máis marisco levaba a todos os lados, e agora non ten marisco. Pero bueno, eso será un tema que falaremos despois. Isto sería o que é o marisqueo. A zamburinha que levamos desde aquí a aquí, máis ou menos aquí. Vieira, tamén máis ou menos, en que había estamos concentrados nesta zona, en Santa Riganosa, hasta aquí. A Vieira divides en 2 zonas, zona 1 e zona 2. Está delimitado por unha raya imaginaria, pero bueno, é un pouco por temas da química e demais. E depois, bueno, pues aquí a Anguila, máis ou menos no Puente das Pías, hacia o Puente do Tren. Depois, o tema do traballo, van metendo, se non me quero confundir, me parece que é a partir do 15 de noviembre, non? Corríxeme se me equivoco, pois xa pode entrar un pouquinho máis para dentro. Cal é o problema? Cando entra para dentro, aquilo parece unha festa, cando é un panorama. Están os traballos uns encima de outros. Un así, outro así, outro así. O que lle pasou outro día ao señor. Comprou unha embarcación, comprou unhas nasas, empezou un espabilado e levou todo. Unha cousa que pasa. Era meio que non pasaba. E iso sería un pouco. Bueno, e depois, que facemos? A partir de 1 de outubro, hasta o 31 de marzo, vimos a traballar a ría de Ares e a ría de Sal. Moi importante. Aquí solemos coller a meixa roxa, non sei se a conocedes, que é unha meixa que está quitando algo alternativa á babosa, porque é algo máis económica, e a verdade de comida case máis ou menos algo parecida, un pouquinho máis dura, a súa cocina tem que ser un pouco máis perfecta, non se pode comer fría, pero o que a preparan... Por qué?
Agora temos outro problema que vimos aquí. Aumentos de lodos. Non sei como pasa aquí por la boca rampa. Aquí é o medio non, porque é outra diferencia de sustrato. Nos alá temos rampas que están cobertas polo fango. Na zona do Puntal, sabe que conoce por ali, tiñamos unha rampa. Esa rampa acababa e tiñas que saltar ao fango por un metro. Hoxe subeu para arriba 5 ou 6 metros. Para que nos entendamos, se antes tiñamos 3.000 metros cuadrados para poder traballar, hoxe quedamos 500. Eso foi outro problema que detectaron. Despois, principalmente, o da boca da vida, despois, concentración de cobre, de plomo, de zinc, metales tóxicos como arsénico, mercurio, lima, arcilla, pero principalmente a acumulación de lodos, materia orgánica, infraestructuras construídas hacia o mar e os vertidos. Sabedes que aquí en Ferrol houve zona C, moito tempo. Ainda hai hoxe. Están engañando un pouco a población. Que a depuración é boa, sí. Non vou vir aquí dicir o contrario. É boa, porque temos que depurar. Que as augas están limpias, sí. Nós hoxe desde o Peirao, ti podes ver o fondo, 1,5 metros de auga. Antes non se vía. O problema é como está na auga. Porque xa hai algún que di, eu se ponho un pulpo coa mão, xa o vexo. Sí, sí, pode ser. O problema está no fondo. Ese fondo, ese sustrato, é o problema real de toda a ría. Aí é onde estamos nós intentando, que se fai outro estudio, e que se analicen as distintas capas de sustrato. Pero tanto, no principio da ría, imaginad, desde aquí a aquí, hai totalmente diferentes capas e diferentes sustratos en todo este camino. Nós o que pedimos é que se analicen as distintas playas, as distintas zonas, para saber cal é o problema. Porque sabedes que no sustrato pode haber distintas capas, e a través disso pode saber. E depois analizar as distintas especies, ameixas, berberechos, en distintas zonas. Porque si que han de presentar algún problema. Dixemos que é o perquinso. Que é o perquinso? É unha bacteria que existiu aquí xa no 2010, non? Estás por aí? Sí. Bueno, protozón, non. Que debilita. Non é que mata a ameixa, debilita. Entón, ante os seus depredadores, pois, pero iso non é o problema. Aquí inventáronse 50.000 cousas que realmente non é o problema. Entón, se se fai un estudio de verdade, aquí non vamos ter ninguna solución. Hai que fazer un estudio de verdade, saber cal é o problema, e cando sabamos cal é o problema, actuar. Entón, daquela, en vez de ser 120 socios, podemos ser 300, na outra cofradía outros 300, e na outra outros 300. E o sector primario, que somos nós, volveríamos a funcionar. Se funcionamos nós, volve a funcionar a economía tamén. Porque isto, ao final, é unha cadea para todos. E niso estamos. A verdade, estamos nesto, e esperamos que non a moi largo plazo nos intenten axudarnos. Cal é o problema? Sabedes, escoitades falar do relevo generacional. Non quere vir máis para o mar. Faise propaganda na televisión, sí. Pero eu como lle pode dicir a un vosso fillo, a un neto, que me veña a preguntar, mire, eu se vou fazer un carné, pode vivir desto? Eu vou lle dicir, non. Tens que complementalo con outra cousa. Non lle pode dicir, bueno, se ganamos outra tua muller, eu sí. Vou ao revés. Entón vanse. Cal é o problema? Nós decimos a administración. Tens que buscar unha alternativa para que todos os socios que están ahora mismo non abandonen. Porque hai xente que non abandona porque ten 50 anos, 55. Ande van, pois será. Non teñen outro oficio. Que van a facer? E moitos aguantan. Eu sí que vexo ali que hai xente que factura para pagar o seguro. E claro que non dá eso. E que a administración non mire por esos extremos. Porque ti se facturas 500 euros e pagas 250 de seguro, non facemos nada. Sabemos que no mar tens que meter na auga. Os que van a pé, chova, neve, fai que calor, ao mío vas a 7 da mañá, fai 10 ou 12 graus, pero cando son as 11:30 ou as 12, ao mío fai 27. Tens que estar doblado, tens que estar húmedo, mollado, a flote. Traballamos con varas de 30 metros. Con varas de 30 metros, imaginados, un eucalipto super delgado, que agora poñense uns tubos, fan unhas varas larguísimas, e tens que tirar
tiras o rastro con 30 metros. E tens que subir 30 metros para arriba todos os días, todos os días. Cando pasan os anos, pois non é unha hernia, é un brazo, é outra cousa, claro. Ahora dámonos conta que parte dos socios, entre este ano e o ano pasado, pois xa me mandou para a casa como os quero mentir. A 10 ou 12 persoas, con capacidades, porque non valen para apañar. Iso é no futuro. Que nos van a fazer unha división de relevo generacional. Como lle vou dicir ao meu fillo, ao meu neto, ao vos, vai para o mar? Imposible. Imposible. Entón, é unha cousa que vexo eu, que pouco a pouco, o marisqueo, na ría de Ferrol, na ría de Ares, na ría de Sar, vai desaparecer. Vai quedar solamente a pesca artesanal. Se non hai, quen poña remedio a isto. Bueno, tampouco vos vou contar nada máis así por encima, deixar de acceso, non sei se tens alguna preguntiña, tampouco quero metervos aí... O da Agra funciona, vai, non sei... Mira, o da Agra funciona moi mal, porque os compradores realmente hai moi poucos. E o que hai ten todo o monopolio. Entón, o que aquí vale, o que, imagínate, en Andalucía vale 15 ou 20 euros, aquí vale 2 euros. E claro, se tens que ir a 2 euros, e tens que pillar 500 kilos, imagínate. Cal é o problema? Ahora mesmo, as algas non me caigan moitas, hai diferentes, non? Hai unhas vale máis que outras. O problema real é a pouca comunicación que hai entre as cofradías. É por un recurso que hai pelearse por ele. O único que facemos é estar no xuzgado, un plan de explotación, e non todos poden ir. Pero si que é unha cousa interesante. Que é unha cousa que padece 15 días, sí. Pero mentre que pasen esos 10 ou 15 días, descansa o pulpo, descansa a nécora, descansa a zamuriña, descansan as ameixas, entón vamos rotando. Eu penso que canto todo o que nos dé a ría, é todo o que podemos explotar ben, e é o recurso que temos, cumplir as tallas, se ten un índice de maduración, que quere dicir eso? Se está desobando, temos que deixar de desovar. Todas estas cousas, as facemos ben, e penso que temos moito máis futuro. Jorge, vos vendedes marisco ao público, por exemplo, se eu vou, hai posibilidade? Como vos dixen antes, isto sería, non vos comentei, isto sería o noso pantalán, se vedes, esta sería a cofradía. Este é o que gostaría de hoxe, que fixemos un parque de novo, non fixemos nada, fixo Puerto de Galicia. Nos pedímoslo para a comunidade de socios, de xente que vai comprar, para os que teníamos barcos ali, etc. Aquí, como vedes, sectaria de curador. Nós aquí non podemos vender por ventanilla, vendemos a todo o mundo. Cal é o problema? Estamos ali nun furado, en que é un sitio moi bonito, que podes pasear, un sitio precioso. Estamos nun furado e non somos conocidos. Non é a primeira vez que vamos a un evento, unha señora ali de Perlín dixenos, rapaz, onde estás a tienda? E digo eu, estamos ali na cofradía para logo. Dixenos, aí eres mentiroso. Dixenos, son de toda a vida de Perlín, ali non hai nada, ali hai unha lonxa. Que sí, señora, pode ver usted por ali. Pois a señora foi enfadada comigo que eu era un mentiroso. E pásanos iso con moita xente. Hoxe temos moito máis clientes de restauración por fora, que nós aquí na comarca. Que é increíble. Tamén estamos vendo que a día de hoxe hai xente máis, hai xente que prefere levar 2 kilos do produto local e non do produto de fora. A xente está sendo desengañada. Cal é o problema? Tens que pagar. Eu entendo que ir a comprar un kilo de ameixas e que che digan, son 37 euros, parece que... Agora, un mariñeiro cual digo ou 2. Habrá momentos que se isto vai para arriba que sea diferente, claro. Iso é o que vexo eu, que a xente vai para o produto local. O sea que sí podemos ir a comprar. Sí. Dese comprar. Sin problema. Moi ben. E mañá chamades a vale, mira, mándame aquí as redes, a tal casa, En 24 horas ten posto aquí. Estupendo. Non trae o viño, No, digo pan. Bueno, se non hai ninguna pequeña máis, vamos deixar aquí o jefe, que é realmente o que sabe, que é o que
aproveitar que está isto. Soy Ferrer Caravé, son biólogo, eu nací por aí, me criei aí, eu baixaba aquí, isto era mar, e agora vivo por aí. Ainda que nací aí, me criei aí, a miña nai era de Huelva, veu para Ferrol con 5 anos, os seus brazos pasaban na ría de Ares. E aprendín a nadar, a mergullar e todo na ría de Ares. Estudei biología marina, porque sempre me gustou o mar. Conseguí embarcar un par de veces ir a Terranova en barcos de pesca, de observador. Estuve tamén no Índico, en Terranova, o Fletán, que aquela xa nos iba a Bacallao, e no Índico unha pesquería experimental. Pero, bueno, aproveitei para estar, como chamamos mariñeiros, en Capetón. Ben, pois, estuve na cofradía desde o ano 2005 hasta o 21 e agora estou traballando na Consellería de Medio Ambiente e fago un traballo que non lle gusta nada ás empresas, sou inspector ambiental e vou polas empresas para comprobar que fan as cousas ben, que cumplan as leis medioambientais, cousa que non sempre se cumple e normalmente as grandes teñen diñeiro abondo para librarse ou para pagar as multas, pero normalmente non son moi cuantiosas, entonces non incumplen e xa está. Vamos a ir aquí. Ben, vou comezar na carreira fixe unha asignatura chamada paleantropoloxía, vimos estudar paleantropoloxía e o profesor empezou falando da formación do universo. Eu non vou ir tan alá, pero sí quería poñer un pouco para que entendamos un pouco que é o que pasa aquí e de onde veñen as cousas. Aí vedes Norteamérica e aí vedes Europa. Se Europa sea máis grande porque está un pouco xirado hacia Europa, non? Vedes por aquí unha liña vermella que se divide aquí en dous, para arriba e para baixo, e unha liña azul que baixa por aquí. Esta corrente do Labrador, esta é unha corrente de aguas frías, que foi onde estaba o iceberg onde chocou o Titanic, non? E esta é unha corrente de agua quente, que xa o Golfo de México e que quente Europa. Bueno, pois, parece unha tontería, pero se mirades, nós estamos á altura, cando decía Paco Vázquez aquelo de nosotros estamos frente a Nova York, é mentira, frente a Nova York está Porto. Coruña está moito máis ao norte, e Ferrol máis ao norte, a Ría de Ares moito máis ao norte. Estamos casi á altura, bueno, á altura da costa norte de Estados Unidos, pero incluso máis ao norte de zonas de Canadá, non? Terranova, onde vedes, está á altura de máis ou menos esta altura. E Terranova fai moito frío, por qué? Por esta corriente. Mirar onde está Groenlandia, mirar onde está Noruega e Suecia. E non ten nada que ver o clima. Groenlandia está coberta por unha capa de xeo de máis de 1 kilómetro de espesor e desde logo aquí non hai esas temperaturas. Ben, gracias a esta corriente temos o clima que temos en Europa. Se non, teríamos moitísimo máis frío. Ben, e logo ademais a nos pasa unha cousa. O normal, este brao un pouco diferente, é que teñamos ventos do nordés. Como a terra xira, ainda que hai terraplanistas, pero bueno, supoño aquí non habrá ningún, como a terra xira, hai unha cosa que se chama efecto Coriolis que fai que todos os movimentos no hemisferio norte se desvíen hacia a dereita. No hemisferio sur, no hemisferio sur, hacia a esquerda. Ben, pois este vento que ven nesta dirección desvía a agua superficial. Entonces, esa agua superficial ten que vir outra agua para repoñela, así se vai, e que é o que ven? Pois ven agua, se chama ACNA, agua central noratlántica, ven agua de máis ou menos uns 1000 metros de profundidade, moi fría e cargada de nutrientes. Que é o que ocurre? Pois, no mar é como en terra. Durante o inverno hai correntes, hai temporais, se remexe todo, a materia orgánica se vai descompoñendo, se
enchendo todas as minerais, chega a primavera, chega o verano, hai máis insolación, hai sales minerais e hai unha explosión de vida. O fitoplancton, por certo, claro, unha cousa que non se fala da selva do Amazonas co pulmón do planeta é unha mentira, non? Ninguna selva do planeta, nin todas as selvas xuntas son o pulmón do planeta. O pulmón do planeta é o fitoplancton. O que máis oxígeno produce é o fitoplancton, que son as algas vegetais, son algas que non as vemos a simple vista, pero si as vemos cando miramos para o mar. Se alguna vez fostedes ao Mediterráneo, fostedes nun barco cruzando calquer océano, des que a agua ali moi transparente. Aquí non é tan transparente, aquí é como máis turbio, tirándose hacia verdoso. Eso é do plancton que hai. Non vemos un a un, pero vemos a suma de todos eles. Pois, como os decía, en mar é como en terra. Chega a primavera, unha explosión de vida e logo vai baixando. Os nutrientes os van consumindo as plantas hasta que esa materia orgánica caia, apodrece e rexenere de novo, pois vai a menos. No mar ocorre igual. Só hai unhas poucas zonas no planeta, moi poucas, onde ocorre isto. E nós temos o privilexio de ser unha delas. Que é o que ocorre? Pois que cando aparece esa agua central na Atlántica, hai unha nova explosión de vida. É dicir, entón, se en todos os sitios do planeta hai un ciclo de vida normal, aquí podemos ter 3, 4 ou 5 durante todo o ano. Fixados que isto pasa na costa atlántica, non na costa norte. Antes, se recordás que vos enseñaba a corriente do Golfo, a temperatura do mar por aquí é moito máis quente por aquí. Non temos máis que ir a Mariña e a temperatura do mar no verano está a 21, 22 grados, é unha temperatura normal. Agora, se nos vamos a bañar as illas de iso por aí, non fai falta levar termómetro. Pero, bueno, podo dicir que a temperatura normal pode andar entre os 15 e 17 grados. Por que esa agua tan fría? Polo afloramento. Por iso tamén é moito máis rica esa costa que a costa norte. O que os decía, somos uns privilexiados. Vivimos nun sitio privilexiado. É dicir, cando se fala, ai, es que el Caribe, non sei que, sí, pero aí hai furacáns, fai un calor terrible, pois son 30 e pico grados. Se nos vamos máis ao norte, fai moito frío. Aquí ni hai furacáns, ni fai demasiado frío, ni fai demasiado calor. Agora están todos os madrileños escapando, vindo por aquí, porque están ca boca aberta, que morren co calor. E ademais temos unha capacidade de produción marisqueira, pesqueira brutal, que hai na zona de Perú, por exemplo, que se fala moito del Niño, o famoso Niño. Igual que nós, o que pasa aquí é a corriente ao revés. E que ocorre? Pois cando determinados anos paran eses ventos, se rompe esa corriente, se rompe o afloramento, suben as aguas máis quentes e desequilibra non só o clima a meteoroloxía, non a meteoroloxía en Sudamérica, sino en todo o planeta, afecta a todo o planeta. Ben, o noso non é tanto, non é como ocorre aí, pero gran parte da fariña de peixe que se consume en todo o mundo se fai coa anchoveta peruana, que se pesca porque hai unhas masas enormes de peixe aí por este fenómeno de afloramento, pero no hemisferio sur. Entón, xa, se nos vamos máis de cerca, temos aquí o que nos importa Golfo Ártico, que teóricamente son as tres rías de Ferrol, Ares e Coruña. Eu sempre digo Ares porque o de Betanzos, que está aquí metido nun furado, non sei que pinta no nome da ría. Para mí, sempre será a ría de Ares. O mismo ocurre que a miña muller que de Muros sempre di que ría de Muros. A conformación xeolóxica. A ría de Ferrol, por exemplo, ten unha zona granítica aquí e esta é unha zona de xistos. Son rochas moi blandas e que van a dar un sustrato moi fino, de lamas, fangos, naturais, non os que agora hai por riba que comentaba antes fora, sino o original, é diferente. Diferentes fondos, diferentes biotopos, crean diferentes ecosistemas. En diferentes ecosistemas temos moita variedade de especies marinas. Na ría de Ares, en cambio, o grande que é moito máis homoxénea. É prácticamente toda o fondo de area. Así como aquí temos zona de cascallo e pedra, zona de area e zona de lamas, aquí é prácticamente todo fondos de area. Hai moi pouquinha diferencia. Hai menos variedade. Non hai tanta produción como na ría de Ferrol, pero eso non quere dicir que non a teña, que sí que a teña. Antes decía aí
unha xente conocía que vos iba a botar a bronca a todos, non aos que estades aquí, pero sí para que o transmitades aos que teñen capacidade de facer cousas. Ben, aquí se divide zonas de pesca, toda a costa de Galiza está dividida por zonas de pesca. E aquí vedes que hai unha liña e outra liña que vai de Punta Langosteira a o Prioriño. Esta zona séptima, que basicamente coincide co que vou falar, vale? Toda esta zona de aquí, calquer actividade que faga, ten que sair como zona séptima. Isto sirve tamén para, porque antes de decir, comentaba Jorge, que os mariscadores de Ferrol van a traballar a Ares e os de Coruña tamén van a Ares e, que quere decir? Que dentro da zona, todos os que teñan marisqueo, por exemplo aquí, poden traballar dentro da zona séptima. Teñen no seu permes, traballo dentro da zona séptima. Cando se abre o libre marisqueo, comentaba Jorge, de 1 de outubro a 30 de marzo, todas aquelas zonas que non teñen plan de explotación, se pode traballar nelas. Entón, mariscadores de Ferrol ou de Baralló, algúns de Mugaros tamén, veñen a traballar a ría de Ares, porque no seu permis pon zona séptima. Vale? Por eso é máis importante do que parece. Logo está a zona octava, que é gigantesca, pero bueno, tampouco hai prácticamente marisqueo, quitando a ría de Cedeira. Ben, a cousa moi importante. Temos varios problemas nas rías, pero o máis importante que é o que nos limita o poder comercializar e consumir marisco é a polución microbiolóxica, a contaminación microbiolóxica. Que contaminación é esa? Bom, pois, que non ten nada que ver coas famosas biotoxinas. Pode dicirse, pecha a ría de non sei que por contaminación, por toxina paralizante ou a toxina amnésica das vieiras famosas. Esos son toxinas naturais que producen determinadas especies de fitoplancton e estos son bacterias que basicamente saen do noso tubo digestivo. Nós temos no noso tubo digestivo un montón de bacterias, a famosa flora bacteriana que nos axuda a facer a digestión de cousas que nós non poderíamos facer. Non chegamos ao nivel dun rumiante que ten unha flora bacteriana brutal, pero sí temos unha flora bacteriana importante. Tanto é así que prácticamente a mitad do que, para non dicir así, unha vez eu vim no Club da Comedia, me gustou, a mitad do que descomemos, non? Pois son bacterias. Son bacterias. Ben, hasta agora non había depuración de ningún tipo. Todas as bacterias chegaban ao mar. Entón, as bacterias no mar morren. Non é o seu medio, elas viven no intestino, non viven no medio salgado. No mar morren. Pero chegan tal volume que aguantan moito tempo. Como todos os bivalvos e algunhas outras especies son filtradores, eles alimentan collendo auga, supoño que veríades alguna vez, mexillón non se ve tamén, pero un berberecho, unha meixa que ten uns tubitos, é un sifón inhalante, sifón exhalante. Bueno, o sifón inhalante, eles collen agua, a pasan polas branquias, que as branquias teñen doble función para respirar e para filtrar, é como un filtro. E aí se queda todo, se queda fitoplancton, que é a súa comida original, se queda materia orgánica, esa materia orgánica que vai, por exemplo, nos restos de comida que iban por o vertedeiro, calquer outra cousa, e se quedan tamén as bacterias fecais. Entón, que fan? Son uns concentradores, uns acumuladores de bacterias fecais. E o que se fixo, a Unión Europea puxo unha normativa en 2005 que decía o seguinte: as zonas de costa se dividen segundo a clasificación microbiolóxica entre as zonas A, B e C. Zonas A, as que teñen, colles, vas abrindo ameixas, ou mexillós, e vacías, hasta 100.000 gramos. 100.000 gramos de vianda e líquido intervalar, é dicir, cando abres ese líquido que sale, ese tamén se conta. Eso se bate e se conta. Hasta 230 E. coli é unha especie, que é a máis abundante, non é a única, é a máis abundante, Escherichia coli. Hasta 230 é unha zona A, podemos consumir ese marisco libremente, sin ningún problema. De 230 a 4.600 é unha zona B, ese marisco ten que pasar obligatoriamente por depuración, unha depuración mínima de 24 horas, que a depuración que se fai é metelo en agua que está esterilizada, sin un tipo de bacterias, la van filtrando hasta que eliminan esa cantidade. De 4.600 a 46.000 é unha zona C.
E, según a normativa europea, ese marisco non se pode consumir. Que opción da Unión Europea? Sacar ese marisco de aí e metelo en outro sitio durante 2 meses. E a cabo de 2 meses se aplicaría a norma como fora que se está en unha zona B, as 24 de depuración, se está en unha zona A, o consumo inmediato. A Consellería conseguiu que a Unión Europea lle validara unha especie de trampita que é o que fan con as bateas de reinstalación que están aí na boca da ría de Ferrol. En só 6 meses, 6 non, ni siquiera 6, 3 meses, cambiaron unha zona C, unha zona B a A e instalaron ali unhas bateas. Entón, meten o marisco ali durante unha semana e o sacan. Inicialmente tiñan que sacar como A, na realidade están sacando como B. E por que digo da trampita? Ben, primeiro porque a norma europea di claramente esos 2 meses. Pero por que di a norma europea 2 meses? Pois porque a Escherichia coli é un indicador. A Escherichia coli non é o problema. Nós podemos coller unha meixa calquera, cocémola e simplemente con a cocción esas bacterias morren e non terían ningún efecto. O problema da Escherichia coli é que se utiliza como indicador e se entende que cando hai esa cantidad de 4.600 a 46.000 a probabilidade de que existan outras bacterias ou virus que sí serían máis perigosos é demasiado alta e por eso está ese período de 2 meses. Están facendo eso e nunca pasou nada hasta que pase. O problema xa ni siquiera está aí. O problema está en que se vos fixades, aquí hai unha zona C e se nos metemos na ría Ares, aquí hai unha zona C e aquí hai outra zona C. Aquí, se vos fixades que está oscuro, na zona da Malata non está clasificada. Nin como A, nin como B, nin como C, nada, non está clasificada. Só hai dúas zonas outra vez que están sin clasificar. Unha é esta, hasta non hai moito, está a zona da Gándara tamén. Cando preguntas a Intecmar, que é o que fai esa clasificación, eles non saben nada. A realidade cal é? Dito por xente de Intecmar, como suelo decir, fuentes non oficiosas, te lo cuento, pero non se pode saber. Que non hai de 4.600 a 46.000. Hai máis de 100.000 E. colis por 100 mililitros. O problema é que hai furtivos collendo marisco e se te comendo. Vale. E hoxe en día, que antes comentaba Jorge un pouco por riba, hoxe en día, a zona aquí do fondo, isto que pon GAL 0308.3, ben, esa zona de aí está dividida e teóricamente é zona B, pero están obligando a levar a batea de reinstalación. Se é B, se pode depurar. Dice, non, é que leva a batea. Bueno, pero outros campos desde as cofradías se lles di, pero non vamos a decir que está pasando eso. Si decides que está pasando eso, clasificamos como C. Bueno, agora sabe mellor a ría de Ares. Levantar muchas caretas. Vedes que isto está de cor vermello e isto está de cor vermello cuadriculado. Por que está ese cor vermello cuadriculado? Esta é unha zona C e esta é unha zona C temporal. Non é todo ano, é medio ano C, medio ano non é C. Porque durante a época do verano hai turistas, aumenta o volume de vertido, hai unha depuradora que non ten capacidade para depurar e entonces durante 6 meses está como C e durante 6 meses como B. Por que hai depuración nas rías? Porque había unha norma europea que decía que a 1 de xaneiro de, eu vou decir o ano e decir que barbaridade, a 1 de xaneiro de 2006 a Unión Europea obligaba a que todas as aguas costeiras de povos de máis de 2.000 habitantes tiñan que ter depuración integral das súas aguas residuais. A depuradora de Ferrol empezou a funcionar en 2000, a finais de 2017, 11 anos despois, e sigue a 2017. Aquí hai unha depuradora que non funciona, porque ademais o sistema de depuración escollido o peor que podían escoller, que é o sistema unitario. Podo facer depuración separativa ou depuración unitaria. Cal é a diferencia? Nunha depuración separativa, eu
manda as aguas fecais para a depuradora e depura as aguas fecais. As aguas das fontes, as aguas dos ríos e as aguas da chuvia van para o mar. Nun sistema unitario mando as aguas da chuvia e as aguas fecais tamén. Que ocorre? Primeiro, un problema económico. Primeiro, un problema de sobredimensión, porque hai que facer colectores moito máis grandes porque vai haber moito máis volumen. E teño un problema económico porque vou ter que bombear agua de chuvia que non tería que bombear porque non teño que depurar. E ademais vou sobrecargar a depuradora con maior volumen de agua. A disculpa é que, claro, nunha cidade, cando chove, se lava as rúas que están contaminadas, é verdade? Países onde teñen un sistema separativo que o que fai é recoller a primeira, por volumen, non por tempo, pero entre 10 minutos e media hora a primeira de chuvia vai para o sistema de depuración e a partir de aí esa agua chega lá. Parece unha tontería, pero ademais de caro económicamente, porque hai que pagar máis bombeos, hai que facer sobredimensionar as tuberías, sobredimensionar as depuradoras e demais, ten un segundo problema que nunca se fala dele, que é que a agua de chuvia ten que chegar ao mar. Antes vos falaba, eu decía que o río Mandeo como momento sería salobre, non sabe agua. Ben, a agua de mar do Océano Atlántico ten unha salida de 35 por 1000, que quere decir que por cada kilo de agua hai 35 gramos de sal. Nos collemos un kilo de agua, a evaporamos e nos quedan 35 gramos de sal. No Mediterráneo, por exemplo, 37, porque ten unha evaporación máis alta. No Pacífico ten 34. Se estima que o Atlántico ten un gramo máis, precisamente pola influencia do Mediterráneo ao largo de millóns de anos. Ben. As rías non teñen esa salinidade. No verán sí, pero en inverno non. A salinidade das rías é máis baixa. É necesaria esa salinidade máis baixa porque o marisco necesita unhas salinidades máis baixas para o seu ciclo vital. Incluso, a veces, cando morre porque chove demais e non como cando abren en coros por aí hai unha despeita. É normal, incluso é sano que a veces morra o marisco, porque o que fai esas mortandades masivas é matar o marisco máis débil e seleccionar o marisco máis resistente. Cando non lle quitamos agua doce ao mar porque a mandamos a depurar, aparte de gastar máis diñeiro, estamos deixando o marisco con menos comida, porque esa agua, aparte de baixar a salinidade, leva sales minerais. Esas non chegan ao mar. Chegarán as que chegan por os ríos, pero as que chegan normalmente da chuvia xa non chegan. Xa non chegan. E ademais, para ter un sistema de depuración ineficaz, e ademais para ter un sistema que cada vez que chove moito de golpe, desborda. Os sistemas unitarios todos teñen rebosas. Os tanques de tormentas teñen rebosas. E calculaban, por exemplo, na ría de Ferrol, o normal sería entre 8 e 40 veces ao ano. Bueno, pois, entre 8 e 40 veces ao ano vai ir agua como saía antes. Totalmente contaminada para a ría. Por culpa de ter un sistema unitario. Que ocorre? Que a Unión Europea está cambiando a normativa de depuración e vai haber que cambiar de novo, antes de levantarnos de novo todas as cidades. Por qué? Porque fixeron as cousas mal. O problema non é que as fixeran mal sin saber. O problema é que as fixeron mal sabendo que se estaban facendo mal. Pero hoxe en día a construcción de infraestructuras tamén é un negocio. E tamén é un negocio económico para os grandes partidos que son os que dan os contratos. Entón, o problema é que a nosa saúde, ao final, é a saúde cando vamos ao hospital, pero esta saúde tamén, a nosa saúde alimentaria, tamén é un negocio. E están negociando con eso. Por eso vos quería poñer as zonas C. Como vedes todo o demais, que ten ese color amarelo, é zona B. Por certo, comentaros unha cousa, toda a costa mediterránea é zona A. Barcelona, as praias de Barcelona son zona A. Entón dices, e que pasa? Será que vive menos xente ali? No, será que, como importa realmente o turismo, ali se inviste diñeiro e se fan as depuradoras, ben, aquí non. Aquí non. De todas as zonas, sí, pero de todas as zonas C que hai no Estado, de todas as zonas C que hai no Estado, máis do 90% están en Galicia, que é a principal productora de marisco. Non só a principal productora, sino que alrededor do 90% do marisco xa de Galicia. Pois,
temos prácticamente todas as zonas secas. Ben, temos aquí a depuradora a edad que colle o sur da ría de Ferrol e tamén Ares. Temos aquí a edad de, que atedes ali un pouquinho a distancia, a edad de Pontevedra. Temos aquí a edad de Sala. E logo xa, segundo Remondeo, temos a de Abegondo e a de Betanzos. Vale. A sorte que, por exemplo, a de Ferrol está fora. Entonces, o que fan é ter un emisario longo. O emisario non é por calquera cousa, é porque o que buscan é a saída por debaixo da termoclina. Se vos sona o termo termoclina. Normalmente a termoclina se aparece en inverno, no verao se estabiliza. Que ocorre? Se alguna vez vos ides nunha embarcación e botades un termómetro, a temperatura da auga é máis ou menos constante e logo unha profundidade que depende da profundidade da termoclina, pode ser 4, 5 ou 15 metros, de repente en un metro cambia igual 4 ou 5 grados e logo volve outra vez estable. Esa termoclina é unha liña que o que fai é separar as aguas de menor densidade das aguas de maior densidade, neste caso por temperatura. Entón, se eu boto a auga depurada por debaixo da termoclina, esa auga se vai mesturar en máis profundidade e non vai chegar á superficie. Por eso se busca botala por debaixo da termoclina. Bueno, tamén temos zonas LIC. Zonas LIC son lugares de interés comunitario. Aquí quedou cortado porque aquí arriba é simpático está o LIC. Costa Alta ahora, que era continuo entre Ferrol a zona esta, entre a ría de Ferrol e a ría de Ares e ao norte de Ferrol. Pero que, como había que facer o porto que lle chaman exterior, eu sempre digo que lle chaman exterior porque non exterior, está na boca da ría, exterior o Punta la Costeira, ese non exterior. Está na boca da ría, non está fora. Ben, pois ese porto que lle chaman exterior, simplemente colleron e dixeron, bueno, pois este cacho, se non arrai, xa non é líquido, xa non é lugar de interés comunitario. E xa está. Non pasa nada. E seguimos para adelante. Ben, entonces, hasta agora, o maior aproveitamento que hai da ría de Ares é turismo. Pero cousas como esta, para de Sala, o mar chega hasta aquí. Todo isto está construído sobre o mar. Fixeron unha praia sobre xa avanzando máis, pero medio pobo está construído sobre o mar. E aquí fixeron esta monstruosidade. Aquí está a depuradora, que verte para aí. Na puntilla. Na puntilla de arriba onde traballamos. Sí, onde traballan, onde hai un banco máis que este grande, é aquí. Aquí é unha zona que fai correntes grandes, e aquí, e bueno, un dos bancos máis grandes de Navalla é por aquí, nesta zona. Turismo, sí, pero destrozar o noso medio para que veñan os turistas, pois, home, eu creo que antes os decía, que somos unha zona privilexiada. Somos unha zona privilexiada, climatolóxicamente, pero somos unha zona privilexiada tamén en todos os sentidos. Falan dos eólicos, que está ben, que hai controlar que se pode facer en calquera sitio. Pero acaso isto é menos patada que un eólico? Eu penso que é bastante máis, pero bueno, non se ve a distancia, pero se ve. E isto, este espigón de aquí, por exemplo, tuvo unha influencia moi grande en Gandarío. En Gandarío unha acumulación, hai unha barra de area á entrada, que dentro de uns anos desaparecerá a praia, haberá, onde está agora Gandarío, onde ten o chale de Paco Vázquez, vai ter que andar medio kilómetro para poder chegar ao mar, porque cada vez se acumula máis area. Pero como aquí as infraestructuras se fan sin pensar os efectos e nunca se fai previamente, como debería ser, un estudo oceanográfico de correntes, pois logo pasa o que pasa. E temos outro exemplo na praia de Miño. Isto todo está construído, todo isto se desfixo aquí, ven unha estrada e todo isto está construído sobre o mar. Todo está construído sobre o mar, non, sobre toda unha zona de esteiro. Agora hai un proxecto de recuperación, van levantar aquí
un campo de fútbol que vamos a intentar recuperar parte. Vale. Pois menos mal. O importante era non facelo primeiro. Outra cousa tamén moi importante. Aquí, antes comentaba Jorge o difícil que é conseguir diñeiro para facer, para que ele falaba da semente, pero tamén é moi importante, a veces con maior resultado que a semente é mellorar o sustrato. O sustrato, comentaba Jorge, se vai cada vez máis fino e as ameixas cando son pequenas, cando baixan no planto, porque desoban o medio, as larvas están no planto, ao redor de 15 días baixan e o que fan é pegarse. Se pegan como se pegan mexillos, pero para eso necesitan unha pedriña, algo, probablemente cunchas ou seixo. Se pegan con máis facilidade no seixo. Se eu teño un fondo de lama, non teño onde pegarse. Esas ameixas acabarán en outro sitio ou morrerán por non ter capacidade de fixación. Necesitan eso. Entón, nós o que facemos é botar area. Para que nos den 4 pesos para botar area, non vos imaginades a cantidad de papéis que hai que facer. Moi complicado. Pero, por exemplo, Costas non ten ningún problema en dar diñeiro para botar area para que os bañistas estén cómodos. Incluso pasar unha máquina para sacar as algas. As praias son muito vivos, por que hai que sacar as algas? A que lle moleste? Pois que non vai a praia. As algas non deberían molestar a nadie. Non lembro de pequeno que pasaba, moi ben pasaba, as partes movidas, empezaban a sair pulgas, había bichería, mas desde cheiraba un pouco, pero a ver o que hai. A praia é un organismo vivo. E da que non nos deixamos tocando uns pequenos que meten area na boca e tal, e estás metendo area, tamén estás metendo vida na area e en animalidade de vida. Chama fauna sántica, hai animais de casi todos os grupos, moi pequeniños, pero sai. Tamén se alimentan, menos cando meten area. Igual non do que deben, pero se está limpa, mal non lles fai. É marisco cuipi. Ben, eu entendo que isto non é o turismo que deberíamos buscar. Pero agora, que como decía antes, o da roca. A ría de Ares ten unha riqueza, como decía, non ten a riqueza de Ferrol, antes de falar de producción. Hai un dato, por exemplo, que é un dato que é importante. No ano 1998, que foi o máximo que houve, saíron por cauce legal, porque antes falaba Jorge de ese marisco que saía, e saían sacos e sacos de cría que iban para botaban despois de carril e logo cando medraban era meixa de carril, sí, pero originariamente era da ría de Ferrol. No ano 98, un tercio de toda a meixa babosa comercializada de toda Galiza saiu da ría de Ferrol. Se vos fagades unha idea da capacidade productiva que ten a ría de Ferrol. Hoxe debe andar polo 5 ou 10% da produción da meixa babosa de toda Galiza. Que, por certo, baixou moitísimo, pero na ría de Ferrol moito máis. Entre outras cousas, vou dicir unha cousa que entre outras cousas, porque se eu depuro a auga, as ameixas tamén se alimentaban das bacterias e da bacteria orgánica. Se non xa quitamos, tamén ten menos comida. Unha cousa vai con a outra. Temos as máis limpas, sí, pero temos menos. Sí, e non pudo ser que la existencia del puerto exterior modificó la entrada de agua e se ha quedado sin oxígeno. No, o oxígeno da auga non ven por o movimento. No, sí, por o movimento sí, pero non é por eso, porque hai olas e todo, non é normalmente, a non ser que quentes moita auga, non tes problema de oxígeno. Tes que ter temperaturas moi altas. A capacidade de disolución Pero a renovación quedou como moi acortada, a lo mejor con el puerto, non? Como estancado. Non é tanto a renovar, non é tanto o volume de agua que entra, sino a capacidade que ten de renovar, que te diste, porque se ti cortas máis de un tercio, porque ten un espigón, o espigón que ten corta máis de un tercio da entrada, o que vai facer é dar volta e a auga e non renova tanto. Pero non ten que ver oxigenación. Os líquidos teñen maior capacidade de disolución de sólidos. Canto maior a temperatura, por eso sabemos, se faz un colacao, canto máis quente está o leite e se disolve, un colacao en frío xa hai que bater para disolverlo, pero os gases son o revés. Últimamente están calentándose las aguas, pues tamén todo asociado. No, pero non é temperatura como para perder oxígeno. E os gases ao revés. A máis frío, máis capacidade de disolución de gases. Cuanto máis quente está a agua, menor a capacidade de disolución de gases. É máis inestable o fluido e os gases se liberan con máis facilidade. Entonces, una pregunta. Sí. Las aguas frías tienen más concentración de oxígeno. Sí. Que
que nas calles. Deberían ter, pero, por exemplo, as aguas frías esas que chegan á costa, esa agua central na Atlántica prácticamente non ten oxígeno, porque son aguas que levan, en algún caso, centos de anos circulando polo fondo do océano, son aguas nas que había materia orgánica que se foi descompoñendo, se consumía o oxígeno que había para transformar esa materia orgánica en inorgánica e prácticamente non teñen oxígeno. Que ocorre? Que logo chegan á costa e se oxigena, pero as aguas ao redor dos polos, na Antártida, que ao redor do continente, e no Polo Norte, que non é continente, pero bueno, que se van por ali, esas aguas sí, normalmente son máis ricas en oxígeno. Unha vez que van para o fondo e circulan, hai a circulación oceánica de fondo, van perdendo oxígeno. Pero quiero decir que el oxígeno en este caso está siempre relacionado con la riqueza que puede generar, pues la riqueza marisquera o la riqueza en la costa, cuanto más... O que máis riqueza dá é ter nutrientes, ter sales minerais en este caso. Bueno, sí. Si non ten nutrientes, ti podes ter agua fría. Claro, pero es que en nuestras rías ya tenemos de sobra nutrientes, ¿no? Quizás. Nunca hai de sobras. Sempre hai bichería a comer, como decía Jorge, todos queren comer. Hai bichería con ganas de comer, sempre. Ya, pero se degrada mucho nuestro... O problema é a renovación, non tanto que entre e salga auga, que ao final entre e sai auga. Aumentará a velocidade da corrente, a auga vai entrar e vai sair. O problema é que non vai renovar igual, porque non ten a mesma apertura. Vai costar máis traballo. Por daros un dato, ali, non sei se alguén recorda, ali antes de chegar a Enseada de Cariño, cerca onde está outro castelo que xa non queda prácticamente nada, hasta que San Felipe, pero hai outro que nunca me acordo como se chama, San Carlos, e ali un poquinho máis dentro estaba a Cuidor, que era unha piscifactoría de Rodaballo. Esa piscifactoría de Rodaballo tiña unha toma de agua e unha saída de agua moi xuntas. Bueno, tamén hai que, eles, como todas as piscifactorías, porque así se recolle na lei da agricultura, non teñen ningún tipo de curación nin nada, ainda que eso non ten nin peso en cabeza. É dicir, nós non contaminamos nada, claro. Había movimento de agua suficiente. Así que fixeron o porto exterior, se empezaron a morrer por Rodaballos, porque a distancia era tan pouca que estaban recirculando a agua da piscifactoría. Entón, esa agua que, según eles, non era auga contaminada e que non afectaba o medio, si afectaba tanto que ao final acabaron pechando. Como pregunta? Al reducir... Cando falamos da ría de Ferrol, da nosa de antes, non prende moito o fondo da ría, a non ser con moi pouca profundidade. E a de Ferrol ten moito máis. Ten máis fondo a ría de Vesca de Ferrol. Depende de zonas. A ría de Ferrol ten fondo a partir do porto, prácticamente. O porto de Ferrol non A entrada é moi profunda. A entrada. A entrada nada máis. Se tes no canal da ría de entrada de Ferrol, podes chegar a 22-23 metros. Se acabou. Ti na zona media da ría, tes o canal que hai feito para que podan entrar eses barcos e está. Fora deso, tes unha vez que vai chamar 3 metros, 4 metros, non tes máis. Non sei, desde a punta de Ares hasta o Luceiro, máis ou menos a punta de Ver, adentro aquí, a zona de Ares, o Mourou e todo, hai moi pouco profundidade. Sí, pero hai máis, te digo, a profundidade media da ría de Ares é maior que a profundidade media da ría de Ferrol. A ría de Ferrol ten profundidade no canal. Na entrada, sí. E fora de aí non hai profundidade. É moi pouquinha. E máis, das pías para arriba, na situación actual, ten en conta que no século pasado, non. Hai agora, en diciembre do ano pasado, cando empezamos a navalla na ría de Ferrol, empezou xente nova, cedor nova. Un dos nosos socios, Julio, era novo, traballando na navalla, e pareceu un señor ao lado. E sacou a placa, Guardia Civil. Pónganse ustedes así. Dixo que nunca na vida lle pasara iso, claro. Cando lle enseñou a placa, o veu, e se quedou hipnotizado. Veu para a cofradía como que... Non sei se será capaz mañana de ir ao mar. Ben, aquí temos Navalla do Beirón, que está como eles aquí moito alrededor de Ares, hai aquí unha pouquinha tamén. Aquí en Sada e Lourdes. E son as bateas máis ao norte de toda Galicia, ainda que en Ferrol está recoñecido un parque de bateas, na Enseada do Baño nunca chegou a velas, nunca vai a ver, porque agora mesmo non se poden poñer máis bateas de mexillón, está prohibido. E poñemos aquí abaixo unha cousa, mitilos provinciales. Por qué?
Ese é o nome do mexillón que temos nós. No resto de Europa hai mitilos edulis, máis ao norte, o que hai en Galiza é mitilos gallo-provinciales. E por que vos poño este nome? Porque aí se ides comprar latas de conservas, hasta hai uns 8 anos, 10 anos, as latas de conservas estaban obrigadas a poñer o nome científico da especie que levaban. Gracias a unha iniciativa dunha señora que se chamaba Carmen, que se vos digo o apelido, e saber de onde ven, Fraga, no Parlamento Europeo conseguiu, apoiada por ANFACO, Asociación Nacional de Fabricantes de Conservas, que se eliminara a obligatoriedade de poñer a especie. Por que? Básicamente porque a inmensa maioría do mexillón que se enlata en Galiza é chileno. E como é o mexillón de Chile? Pois porque foi a xente de aquí, entre eles algún que foi director de Intermar incluso, se foi a Chile a montar bateas aquí. Tiña un negocio enorme, trae mexillón de ali, o pasan aquí, o venden con precio de mexillón de aquí. É mexillón de peor calidade, e o problema xa non é ese, o problema é que a xente que ten bateas está cobrando polo mexillón prácticamente o mesmo agora do que cobraba hai 10 e 20 anos. Porque non ten saída. O que están facendo agora é entrando a competir en Europa e vendendo mexillón de talla moito máis pequena. O mexillón que se consume por ser un país que decide plato oficial é Bélxica. En Bélxica e en Países Baixos se produce mexillón, ali producen en terra con unhas estacas, o crecemento ali moitísimo máis lento, e mitilos edules máis pequeno, e venden mexillonciños así. Aquí os bateiros chamanlle lacasitos. Que é o que fan? Si, a coña que son lacasitos, se sacan varias veces ao ano, o sacan cunha talla no que apenas se reproduce, e ao final non teñen cría. E este conflito, que supoño que veredes repetidamente nos medios, que os bateeiros van a un Cristo enorme porque non lles deixan coller mexilla. Non é mexilla porque non a pode haber, porque os mexillóns non lles dá tempo a reproducirse. Pero por que fan eso? Está facendo eso porque a industria que les tiñen de vender antes para as conserveiras está ocupada polo mexillón chileno, montada todo por xente da Xunta do Partido Popular que foron alá a montar todo ese tipo. Ben, o problema, entonces, cando algún envasa mexillón gallego, que a veces hai algún que pasa mexillón galego, poñen mitilos gallo-provinciales. Si pon mitilos gallo-provinciales, ninguén se atreve a poñer eso si non é mexillón galego. Poucas o poñen. Empezase a darlle voltas ás latas, si non pon nada, tedes seguridade que é mexillón chileno. Si pon mitilos gallo-provinciales, eu se compro si pon mitilos gallo-provinciales, si non, non compro, non me dá a gana. Non é porque teña nada contra os chilenos, pero eu consumo cousas do meu país, que sei que son boas. Ben, e agora vou poñer aquí para que vexades a mexa rosa. Eu sou un rente cancionista, entón podo decir a mexa, pero escribo así, porque como se ten que escribir, logo cada un fala como lle fala. A mexa rosa. Aquí tedes isto saquei hoxe da páxina de Pesca de Galicia, que están todos os datos de produción. E quen colla a mexa rosa? Pontedeume nada máis. Xa vedes que o ano onde máis se produciu foi 19 e 20, e logo baixou. Pero son cantidades ridículas, aquí non pongo a cantidad, pero podo decir que son alrededor de 4 ou 5 mil kilos ao ano. Eso se sacaba na ría de Ferrol, cando había marisco, se sacaba máis, non, nun día se sacaba máis. Eu me lembro a Cofradía de Vallobre, no ano 2006-2007, de sair a Cofradía de Vallobre nun día 700-800 kilos. E a Cofradía de Ferrol ten máis do doble de socios. Un día normal saían ao redor de 2.000 kilos. Casi o que sacan eles en todo o ano. Entonces, só Pontedeume. A mexa fina tamén sae niño, pero cantidades ridículas. E volvemos ao mismo. Tamén vedes, se mirades, vedes que vai baixar. Vedes que a produción vai baixar. Si vamos a mexa rubia, só colle Pontedeume e mirar que cantidades. E non é porque non haxa mexa rubia nas cantidades, hai moitísima. Saíron toneladas e toneladas, en concreto, frente a Ares mesmo, ao final do porto, saíron toneladas e toneladas e toneladas da mexa rubia. Pero quen as está sacando? Cofradía de Ferrol e Cofradía de Barallobre.
A ameixa xaponesa, miño e Pontedeu. A ameixa xaponesa non é, como di o seu nome, non é unha especie de aquí. O nome Ruditatis filipinarum, porque se supoñe que as corean filipinas, realmente é unha especie asiática, non é só de Xapón, porque se chama xaponesa. En Xapón hai, sí, tamén hai Filipinas. E no mar da China, e a ver en Taiwán, a ver por toda a costa pacífica de Asia. Que ocorre? Unha ameixa moi resistente. Entonces, cando a ameixa empezou a escasear, empezou a baixar a cantidade de ameixa vosa e ameixa fina por os bancos marisqueiros degradados, o que fixa a Consellería do Mar que foi mellorar os bancos marisqueiros para producir máis especies autóctonas? Non. Meter ameixa xaponesa que aguanta con todo. É peor? Sí. Máis dura, é de peor calidade, pero aguanta todo. Aguanta todo. Berberecho, volvemos as mismas. Miño Pontedeume, o berberecho que ten unha especie moi variable, unha especie de crecemento moi rápido, en só un ano ten a talla comercial, entón podes ter un ano de ter unha animalada e o ano seguinte non ter nada, botar un ano dous e ningún e logo 2 ou 3 anos seguidos con moito. Pois vedes que hai unhas columnas altísimas e outras baixísimas. Vedes que no 2017 se disparou, outra no 2018 e logo casi desapareceu. A ostra, só colle Pontedeume, tamén son cantidades ridículas. E vedes que colleron antes, agora 22, 21, non hai. Ben, a ostra edulis, que é a ostra europea, o maior banco natural que existe en toda Galicia está na ría de Ferrol. Aí sempre houve algunha, sempre se foi collendo e se empezou a coller masivamente a partir do ano 2013-14, que empezou a baixar a produción de babosa. A xente buscou unha alternativa, e esa alternativa era a ostra. Inicialmente se abría e se pechaba segundo un calendario prefixado, despois, por iniciativa dos biólogos, conseguimos que se fixera unha mostraxe mensual. Faixe unha mostraxe para ver como está de madura e, segundo esa maduración, se abre ou se pecha. Con eso que se conseguiu manter as capturas no tempo, as capturas bastante elevadas de ostra. Pues decía da ostra rizada, que decía agora que é unha especie invasora. Non sei se sabedes de onde sale a ostra rizada, como chegou aquí. Dicen que dos cascos dos barcos. Non. A ver, non sei se vos fixasedes a veces que nas cunchas das ostras ou das vieiras hai a veces como unha especie de lapas así redondeadas que están unhas encima de outras. Sí, están como as caras. Esa é unha especie que chama Crepidula fornicata. E o de fornicata non é o azar. O de fornicata é por cada baixo femia e os demais son machos. E o de fornicata é por algo, non? É porque se dedican a divertirse así, non? Ben, e sempre están unhas encima de outras. Esa é unha especie americana. Como chegou aquí? Pois sona Arcachón. Burdeos supoño que sí, a costa atlántica francesa. Bueno, cerca de Burdeos está Arcachón, que é a zona de ostras. Igual que aquí hai a babosa de... a ostra de Arcade. Igual que aquí a ostra de Arcade, ali Arcachón, pero é moito máis famosa. A población autóctona de ostra prácticamente desapareceu. Entón trouxeron ostra plana, ostra edulis tamén, pero de Estados Unidos. Estados Unidos e Canadá, trouxeron para aí. Que pasou? Que viña con estos outros bichos, ca Crepidula fornicata e ca Carpipatela, outra especie. E a partir de se foron expandindo. O problema foi que esa ostra final tampouco lles daba bon resultado. E trouxeron ostra xaponesa, Magallanes Gigas, que esta parece que vai máis rápido. E tan rápido. Trouxeron para aí e se expandiu por toda Europa. Empezou polo Cantábrico, vos ides pola costa do País Vasco de Cantábrica, vedes que as rochas son blancas, prácticamente están todas cobertas con ese bicho. E chegou a Galiza. Que ocorre? Que necesita unha temperatura bastante elevada para reproducirse. Entón, hasta agora, non pasaba da Costa da Morte, pero están empezando a aparecer xa nas Rías Baixas. É un problema grave, como comentaba antes, porque non só ocupan o espacio físico de outras especies, se eu teño unha ostra, non teño outra cousa, pero que ademais, normalmente, alrededor delas, suele aparecer todo pelado. Desaparecen os mexillós, desaparecen as lapas, desaparecen os baranos, queda a pedra limpa. Entón, máis problema ainda para os bateiros que non consiguen a famosa mexilla, para sacar máis lacasillos.
Pois, si é unha especie invasora e si ten un orixe. É unha ostra asiática que trouxeron os franceses para a región. Ben, eu quería rematar que calquer pobo que quera viver defende o sector primario. Sempre se nos fala do sector primario como unha cousa de pobres. Entramos na Unión Europea o 1 de xaneiro de 1986 e nos decían España ten un sector primario moi grande e Galicia en particular ten un sector primario e iso é de pailáns porque ir a traballar a terra e traballar no mar, o sector primario é de aldeanos e de xente pobre. Os países que máis subvencionan o sector primario no mundo son os países máis ricos. Francia, aos seus gandeiros, aos seus labregos e aos seus pescadores de dar iñeiro por todos lados. Porque de outras cousas, se comemos é porque hai sector primario. E se o sector primario noso podémoslo controlar e podémoslo dirixir de certa maneira, podemos saber o que necesitamos, o que queremos e como queremos. Se temos que importar, vamos a comer o que nos den outros. Un país con algo de cabeza ten que ter un sector primario forte para producir para si mesmos o que se chama a soberanía alimentar, non? Producir para si mesmos e se además podemos producir para exportar, pois mellor. Os auténticos pailáns son os que están en contra de defender o sector primario. Esos sí que son pailáns e xente atrasada. Pois decía, sin sector primario non somos nada. Na ría de Ares hai capacidade, hai aquí unha cofradía que non entendo por que non ten marisqueo, hai aquí outra cofradía que non entendo por que non ten marisqueo, tendo recurso, tendo, como decía Jorge, un banco marisqueiro aquí, do cal podía vivir 20 ou 30 mariscadores todo o ano perfectamente, aquí o mesmo. Todas estas praias se podían estar explotando porque hai recursos que levan os turistas e levan os furtivos, pero hai recursos a flote. E antes falábamos de outros recursos que están collendo mariscadores de outras rías, que teñen dereito porque é todo zona séptima. Teñen dereito a collelo. Agora, podería haber xente vivindo aquí do sector primario sin problema ningún. E o mesmo que ten a cofradía de Barallore podería ter a cofradía de Ares ou podería telo en Sala. Pero o que ocurre en Sala e en Ares parece ser que o importante é o turismo, o resto non existe. E temos unha cofradía en Miño casi terminada. É verdade que existe, pero non hai ni 20 mariscadores, por pouco máis de unha dúcia, é ridículo. A única que aguanta algo é a de Pontedeu. Bueno, porque sempre hubo pesca, ainda hai barcos de pesca artesanal e de quedaba. E en Sala o único que hai, deben de quedar 4 ou 5 barcos para hacer, e se acabou. Non hai máis nada. Non hai máis nada. Como podemos ter a riqueza que temos e renunciar a ela? Hoxe, non dábamos datos, creo que foi hoxe ou non, onte, os datos da EPA, non? Que subiu, o desminuiu o paro, hai 21 e pico millóns de afiliados, bueno, unha locura, canta xente máis non podería haber, e canta xente evitaría ter que emigrar, porque temos que recordar que Galiza sigue sendo terra de migrantes. Desde que este señor que acaba de ganar perdendo as eleccións chegou ao poder na Xunta, 200.000 persoas xóvenes tuveron que emigrar desde Galiza fora por non haber traballo. Evidentemente, 200.000 non van a traballar aquí. Pero entre a ría de Ares e as outras rías, si se defendera a pesca galega como hai que defender, como habería que defendela en Europa, si se defendera o sector primario e non se atacar, si por exemplo se creara, como se intentou varias veces, e nunca tuvo apoio un grupo lácteo galego forte, como teñen os asturianos entre leite e espirales máis, producindo en Galiza máis da mitad de todo o leite de todo o Estado, non se estarían pechando, como se están pechando continuamente, exportacións gandeiras, non dependeríamos do trigo ucraniano ou ruso para poder facer o pan, porque aquí antes había trigo, agora non hai. Onde hai? Eucaliptos. Desapareceu. Eucaliptos. Cada vez se está ocupando máis superficie agraria que se está transformando en superficie forestal. É un auténtico disparate. Pois eu decía, ningún pobo normal faría isto. Nós o estamos facendo. Non sei o que vos opinades, pero a mí me parece unha auténtica locura. Así, desde logo, non vamos a ningún lado e así, como comentaba Jorge, hai problemas, non se poden solucionar por unha